O Diario Oficial de Galicia saca hoxe a exposición pública o proxecto da variante de Ribeira. Os titulares das 119 parcelas afectadas disporán de prazo ata o 24 de abril para presentar alegacións. Este trámite marca o inicio do procedimento administrativo que podería concluir a finais de ano, coa licitación da obra prevista en 2 fases. Aquí en Ribeira estamos a falar dun novo trazado que permitirá circunvalar ese núcleo de Santa Uxía e, polo tanto, liberar de tráfico o centro da vila e facilitando, polo tanto, o acceso á zona sur de Ribeira, unha alternativa á vía actual, unha vía de novo trazado dende a rotonda da autovía ata a Avenida Constitución, e ata a zona da Praia de Touro. Polo tanto, un novo trazado que é o certo que foi difícil, traballaron intensamente durante moito tempo os técnicos para encaixar ese trazado cumplindo todas as normativas que debemos cumplir. E hoxe, o Diario Oficial de Galicia publica a información pública deste proxecto de trazado, polo tanto, hoxe dáse por iniciado tamén ese proceso expropiatorio porque están a exposición pública tamén a relación de bens e dereitos afectados por esta vía. A obra suporá un investimento total de 9,5 millóns de euros e contribuirá notablemente á mellora da mobilidade en Ribeira, reducindo nun 50% os tempos de percorrido pola circunvalación, o tempo que se desconxestiona o tráfico no casco urbano. Hasta o que é a primeira rotonda vai completamente vallado e sin imposibilidade de acceso por ningún outro lugar. É dicir, ten unhas características de velocidade técnicas totalmente diferentes. E se digo isto é porque os de Ribeira somos conscientes tamén dos problemas que a veces as modificacións do centro urbano con vías máis peatonales producen de maior embotellamiento en outras zonas como pode ser Romero Ortiz. Esta vía vai a facilitar evidentemente outro tipo de tránsitos que vai a liberar de tráfico eso. Ademais deste investimento, a conselleira indicou outros proxectos previstos no Concello de Barbanzán, como a construción dunha senda peonil de Padín a Deán Pequeno ou a mellora da travesía de Palmeira.